Gracias por venir y os dejo que os lea la acta de la asamblea anterior, Roberto, el secretario. Buenas tardes, procedemos á lectura da acta anterior. En Chapela, sendo as 18 horas do día 24 de novembro de 2012, constitúese a Asamblea Ordinaria da Asociación Afectados á Autopista Randes-Teis, coa asistencia de 80 veciños, debidamente convocada polo presidente á seguinte orde do día. Lectura da acta anterior, renovación da Xunta Directiva e cambio de estatutos, estado de contas, información da xestión realizada sobre a ampliación da C9, contaminación acústica da C9, mantemento e mellora da avenida de Redondela. Buenas tardes. En el acta anterior teníamos disponibles en Nova Galicia Banco 1.677,4 euros. A día de hoy disponemos de recaudación por actividade de la asociación de 680 euros con 89 céntimos. Por aportación de particulares, 1.072 euros. Con lo cual tenemos un total de 1.752 euros y tenemos en caja para gastos diarios 83 euros, lo que nos hace un total de 1.357,33 euros. A continuación vamos a dar una información o vamos a daros información de las gestiones realizadas durante todo el año. Va a hablarnos ahora Roberto sobre las reuniones con el alcalde y el señor del Río de Fomento en Pontevedra. Vamos a ver, bueno, vamos a facer un recordatorio do estado da ampliación da AP9. Como dixo o presidente, tuvemos unhas reunións co alcalde con Fomento durante todo o ano, pero vou a empezar polo que é a realidade da ampliación de Rande. No Boletín Oficial do Estado do 23 de febreiro de 2011, o Ministerio de Fomento puña fin á vía administrativa da ampliación da ponte de Rande. Iso quería dicir que quedaba a expensas da financiación. Uns meses despois, un mes antes das eleccións xenerais, o ministro anterior, José Blanco, firmaba un convenio con Audasa para que se fora pagada a financiación mediante o peaxe. Esa é a realidade. Desde o ano 2011 a ampliación da P9 está en marcha. Despois, a situación actual é a seguinte, que Audasa está a 300 millóns de ampliar Rande. Esa é a realidade. Hai uns meses o conselleiro de Itinere asume un retraso no proxecto que necesitaba a aprobación da Comunidade de Valores para que así autorizada a emisión de 300 millóns de obligacións para financiar o proxecto de ampliación. E el dicía o seguinte: queremos adxudicar a obra en 2014 y que en ese mismo año comiencen los trabajos. Los vigueses verán el próximo año la colocación de la primera piedra, señaló Pedro Pérez, portavoz de Itinere Infraestructuras, en un desayuno con el alcalde de Vigo, Abel Caballero. O proxecto contempla construccións de dous carriles exteriores en cada sentido, a emisión de obligacións por valor de 300 millóns que cubriría tamén a través de Izquierda Unida fixemos unha pregunta no Congreso dos Diputados a principios de ano, tardou bastante, tamén dicimos que tardou porque quedou traspapelada en Madrid en Izquierda Unida a resposta, e lle fixemos unha serie de preguntas ao Ministerio de Fomento, e vou vos ler o que contestaron. A primeira pregunta foi: ¿la reparación de los pilares del puente de Rande está incluida en el proyecto de ampliación de la P9? Y la mesa del Congreso de los Diputados contesta: tras la realización del análisis, auscultaciones y ensayos pertinentes, se ha concluido que los pilares del puente de Rande únicamente presentan algunos desperfectos superficiales que no afectan a la capacidad estructural del puente. La reparación de esta patología superficial está incluida de forma explícita, quédense con esto, de forma explícita en el proyecto de ampliación de dicho puente, que se acometerá con carácter previo al inicio de las obras. Na segunda pregunta lle preguntábamos: ¿la reparación de los pilares del puente de Rande corre a cargo del Ministerio o de la concesionaria? Y contestan: las obras de mantenimiento y conservación de los pilares corresponde a la sociedad concesionaria de la autopista, siendo supervisadas por el Ministerio de Fomento, la sociedad concesionaria. Aquí din que sí, que vai ser Audasa que vai pagar eses cartos. Pero hai unha incongruencia, porque si tamén din que a ampliación ou a reparación vai estar incluída no proxecto de ampliación da ponte, e nos están dicindo que ese proxecto de ampliación da ponte vaise pagar mediante unha subida de peaxe,. Quere dicir que esa reparación dos pilares vai ter un repago. O sea, como dos medicamentos, igual. Os usuarios van a repagar a reparación da ponte de Rande. Por qué? Porque esa reparación se paga co peaxe, que todos os días uns van pasando, e a concesionaria se queda un porcentaxe para reparar os problemas que hai na infraestructura. Ahora sí, están poñendo os cartos para facer esas obras de reparación. Porque se lo pasa por el forro de donde le da la gana. Y lo podéis ver por las orillas de la autopista. En la entrada, frente a las alfombras, se ven las cañas, porque como no pudieron con ellas, que son gordas, pues se ponen amarillas. Pero lo que es la hierba sí la va quemando. Y si algunos tenéis animales, ya no digo los niños, no tienen por qué ir por ahí, pero los animales sí van a hacer sus necesidades y a jugar, pues si se tragan eso, a la larga se nos vamos a quedar sin ellos. ¿Qué más ponemos? En los ruidos. Seguimos insistiendo en que traten de mitigarnos los ruidos, pero siempre nos están diciendo lo mismo. Se hará cuando se haga que vamos a, o que fuimos a Pontevedra con el señor del Río, que es el responsable de Fomento, pues no se preocupe usted que tomo nota. Y si ven alguna cosa, nos lo mandan ustedes al correo. O sea que es lo que hay. Aparte de eso, pues por lo que se ve, solo protestamos nosotros, porque el Concello tenía que ver por nosotros. Se supone que pagamos impuestos como todo hijo de vecino, pero Chapela pues no parece un barrio o una población de Redondela. Aparte de eso, el mismo problema pasa hasta aquí en el vestuario de los hombres. El agua no sale del suelo, estás cambiando y como no te cambies encima del banco, te estás mojando toda la ropa que te estás poniendo. No hay una forma de quitar el agua del suelo. Aparte de eso, las taquillas también están deficientes. Más de una persona cuando va a quitar la llave de la cerradura se queda con la cerradura en la mano. Se le avisa, se pone sus quejas en un mostrador, pero ya se cambiará, y lo que dicen que ellos son una concesionaria, que eso que ellos tienen que arreglar es el ayuntamiento. Ahora mismo, si alguno de ustedes pasa por las taquillas, por lo menos en el vestuario de los hombres, verán que faltan por lo menos unas 20 puertas, aparte de las cerraduras que siguen quedándose en la llave. El otro día hubo un usuario que se fue a la ducha y después de la ducha se fue a la piscina con la llave y la cerradura, porque no había manera de dejar la cerradura en su sitio. Otra cosa más es que, claro, una de las quejas que presentaron algunos vecinos es que en el vestuario cuando se están cambiando muchas veces entraba una mujer. Y claro, se planteó de que, claro, en las cosas de limpieza siempre hay mujeres. Y lo que ellos decían es que si entra un hombre en el sitio de las mujeres, ¿qué pasaría? Bueno, no sé dónde estará. ¿Cómo lo vería? A ver si algún día aparece alguien que me diga dónde está el spa. Y hasta ahora, pues seguimos recibiendo algunas quejas de algunos vecinos, pero bueno, como el ayuntamiento no están pidiendo tiempo, que le demos tiempo que arreglen algo, y aparte que no quieren que pongamos nada en prensa, porque les da mala fama a la piscina y tienen miedo que el día de mañana nadie coja ese muerto que tenemos ahí abajo. Nosotros ya le hemos dicho a los trabajadores de la piscina, porque también ellos oyeron, no sé por dónde lo sacaron, pero escucharon que nosotros queríamos que mandaran a la gente a la calle, y nosotros estamos en contra de eso totalmente. Nosotros lo que queremos es que la piscina funcione y tenga que haber personal como tiene que haber. El día que salió la nota de prensa, según parece, hubo un revuelo en la piscina, abajo en la piscina, porque uno de los deshumidificadores de una de las aulas estaba estropeado. Entonces, cuando estaban haciendo la clase, a lo mejor de aeróbic o de gimnasia, pues muchos patinaban, decían que en vez de estar en una clase parecía que estaban en una pista de patinaje. Entonces se acordaron, cuando pusimos la nota de prensa, se acordaron de ir rápido a poner un aparato nuevo porque aquel non funcionaba. Así que esto parece que funciona a base de golpe de prensa, porque si no, aquí como no saquemos los martillos o los palos a la calle, parece que los de ayuntamiento y más los de las concesionarias parece que se hacen oídos sordos. Bueno, E isto que tengo que dicir. A distinguir o que dixo aquí o vicepresidente. Nós distinguimos o funcionamento da piscina de como se fixo esa piscina. É totalmente aparte. Nós, si hai un servicio que se está facendo, pois ten que funcionar perfectamente. Antes el non comentou que cando si botamos esa nota de prensa, moitos nos chamaron, nos increparon de que estábamos pedindo que se cerra a piscina. É totalmente o contrario, que estamos dicindo que sea unha piscina totalmente eficiente. O sea que iso queda totalmente desmentido. Da comisión de investigación, falar de que en realidade é unha comisión de desinvestigación, porque non arrancou, nunca chegou a funcionar ben. Entonces, como xa facía moito tempo que non se convocaba unha comisión de investigación, e ademais nos enteramos xusto, non sabemos por qué, coincidiu que o alcalde saca as reunións dos presupostos participativos para todas as asociacións de Chapela, saca as reunións e fai asamblea dos presupostos participativos o mismo día. Ao final unha discrepancia e os colectivos asistiron á asamblea dos presupostos participativos do alcalde, pero os que tiñan que ir á comisión de investigación da piscina non asistiron. Entonces, alí, os partidos políticos decidiron de que como os veciños non estaban interesados, de que hasta que os veciños chegaran a convocar outra vez a comisión de investigación da piscina, non se volvía. É o que dixo aquí antes o vicepresidente. Hubo unha avería nunha deshumectadora e a xente estaba patinando. Pero a realidade é que esa avería está desde que se inaugurou a piscina, porque parece ser que esa máquina non é suficiente caudal e se estropeou. E a realidade é que o Concello saca unha resolución da alcaldía de que a Aqualia non é responsable desa máquina, entón va o Concello pagou 57.000 euros para repoñer esa máquina. E agora esa máquina en realidade lle vai reclamar a unha empresa que al tal se outraparase, o que pasa que hai unha empresa que xa non existe. Se van a meter nunha vía administrativa para reclamar esa máquina. Pero a realidade é que a medida que vai pasando van aparecendo os problemas e os 6 millóns de euros que costou a piscina, pouquiño a pouco van costando un pouquiño máis, un pouquiño máis, un pouquiño máis. Iso é o que temos que resaltar da Comisión de Investigación. Hubo unha moción no pleno de Redondela presentada polo PSOE, co único voto a favor do Partido Popular para a adquisición do polígono autopistas para facer a guardería. Sabemos que, según dicen, que o Partido Popular votou en contra dese terreno porque así se lle dan pistas aos bancos ou ao propietario para que lle pida máis cartos ao Concello. Pero a realidade é que en Chapela non existe outros terrenos para facer uns servicios que son esenciales para esta parroquia. Desde esta asociación tamén estamos presionando que o Concello, mais a Xunta de Galicia, co Ministerio de Fomento trasladen ao Colexio Igrexa a ese polígono de 35 metros cuadrados e que fagan unha guardería e que xa quede reservado para un centro de día. Primeros de septiembre nos llamaron a una reunión en el multiusos de Xunqueira en Redondela a todas las asociaciones de Redondela que querían hacer unos presupuestos participativos para todas las parroquias con un montante más o menos de 13.500 euros para cada parroquia. Digo porque no son justos. Nosotros tuvimos aquí varias reuniones con las asociaciones que quisieron venir a reunirse con nosotros y cada uno nos dio el punto de vista de lo que creíamos que necesitábamos mejorar para la parroquia con ese poco dinero. Se dieron varias propuestas y al final se quedó en que iban a arreglar o tapar el canal del agua que pasa por frente al colegio de Iglesia y ya está conseguido. Se le pidió también que hicieran un estudio para mejorar los accesos a este multiusos y lo han hecho. No sé si está presentado o no, pero hecho por lo menos estuvieron los topógrafos controlándolo. Y se les pidió también que en la bajada Área Longa que colocaran dos pasos de peatones elevados, porque parece ser que algunos, en la minoría, pero que pueden hacer daño porque bajan con los coches y suben a todo meter. Y si el otro día en la reunión con el alcalde se nos dijo que si no se hacían este año, que no había problema, que. que se hacían para el año, pero con los presupuestos del año que viene. O sea que así ahorramos dinero. Fixo unha manifestación. O Concello de Redondela foi forzado a facer unha manifestación e un pleno que se fixo aquí, e o fixeron. E iso, el di que lle queima, que lle queimou moito e de que ahora non lle fai caso, nin en Fomento, nin en ningún lado. Que o único que lle fai caso é o conselleiro de Infraestructuras da Xunta de Galicia. Pero a realidade é que se lle pediu alí que tendrá que facer como fan outros compañeiros seus do Partido Popular, tendrá que salir e pegar golpes na mesa e a ver si se revirte unha solución. O que está claro é que si os veciños non se moven, non se moven. Cada un vai ter que zafar o cu. Iso está clarísimo. Esas 400 vivendas que van a estar igual 200 familias de Chapela, 200 familias de Chapela, van a estar condenadas a meterse en litixios judiciais, pagando taxas ao principio e cobrando sabe Dios cando para recuperar algo do que lle vai a ser facer unha manifestación, dúas, tres ou catro. Pero tamén mires as circunstancias, cando se fan moitas manifestacións, no, da P9 de todos lados, chega un momento que xa non fan o que hai que facer. Nós, sinceramente, este ano fixemos esa estrategia de intentar, pois, cascarlle na prensa todo o posible. O que fixemos o do vídeo, hoxe viu a televisión, tal, pois vai salir na prensa, eles van a pasar algo de vergonza. Supoñemos que despois irán aí abaixo a bufear ou a corrobar os datos que vamos nós a expoñer. Pero esa é a realidade, tamén para loitar, todo o mundo sabe que fai falta cartos, porque sin cartos non se vai a ningún lado tampouco. Bueno, é un vídeo técnico, é técnico, non é un documental da dous. Era pa estudiar como estaba o tema, tampouco se vai a mirar aí moita maragota, nin moita nécora. Estes son os que estaba, según di os técnicos, están bastante polo fondo. Estes pedazos que vedes son os trozos das camisas que estamos denunciando que están caíndo. Todos estes son planchas de ferro do recubrimiento dos pilares que pois van escachando da zona entre mareas e vanse depositando no fondo. Tamén decir que o obxectivo deste vídeo, se contrataron estes buzos para atopar un burato que decían os mariñeiros que existía, pero a realidade é que non se conseguiu topar pola cantidad de mexillón que había na zona alta. O informe di que hai pequenas grietas, como podedes ver por aí, eses son fendas, aí está salindo, pois sutura un pouco que o formigón que está dentro, pero a realidade é que estructuralmente non ten absolutamente nada. Tamén se vai apreciar dentro dun pouco un perfil de aceiro que caíu das defensas antibuque que hai colocadas arriba. Posiblemente procedente das defensas antibuque que falábamos antes. O que se lle trasladou ao Ministerio de Fomento é de que na lámina entre mareas e as propias defensas están totalmente abandonadas. Entonces, tamén constatamos que se están desprendendo pois partículas no mar, poden caer encima de alguén que estea por aí pescando. Esa é a viga que falábamos antes, ese é un trozo de viga da defensa antibuques, está toda doblada, pero a realidade é que aí está. Audasa non está gastando un pataco no mantemento destas zapatas. Eu, pola experiencia profesional que teño como soldador, vos digo que pa que caia unha viga desas ten que estar moi rillado todo, eh?